Vou ler agora un texto de creación, un relato curto, aínda que eu fago basicamente ensaio. Tamén teño algúns relatos curtos publicados e algúns poemas. Este en concreto é da revista Adorna, no número 26, e titúlase Dúas amigas. Poucas veces sente Eva tal pulo de escribir. As lembranzas, nunha mañá primaveral de gloria, coas raioliñas penetrando a raudais polo ventanuco e iluminando o corruncho, as bellas acacias de crisanto, tan douradas como o propio nome, xa se enrecendo, as feitucas, aínda que inexpresivas bonecas de porcelana, os poemas en riba da mesa, a tinta fresca derrámase, ciguezaguea e escorre. Coñecéranse nun instituto da Perla do Lérez. María era roxa e pálida, alta e un pouco grosa. Tamén Eva era alta e clara, pero esvelta. A simple compaña física no intervalo das aulas ou nos brevísimos recreos, a conversa adolescente nun entorno hostil e solitario, en fin, lograran unha unión seica firme e duradeira. As festas da peregrina, naqueles longos veráns, permitíanlles estaren xuntas e illadas no medio do balbordo das peñas, das barracas, da luminosidade dos fogos artificiais, do estrépito das tómbolas nas que sempre toca. A por outro, a por outro, a por outro perrito piloto. Que alegría, que alboroto, e me llevo outro perro piloto. Riran as gargalladas cando só gañaron unha ridícula minivasoira de lá con ollos e un canguro con cría, de louza. No baile, María adoptaba cos mozos unha actitude circunspecta mentres Eva se aburría, sabedora de antemán de que non atoparía alí, súpeto e milagreiro, ningún apaixonante príncipe azul. E que noxo cando aquel acneico procuraba arrimar a meixela. O máis divertido era sen dúbida imitar o tren, vellos e mozos agarrados pola explanada. Os días, similares, decorrían lentos. Os pais marcharan á aldea, casa de cantería, leiras e hórreo, alá en Cuspedriños. Aproveitando para se erguer tarde, daban con moi pouca gana algún que outro lampazo ao andar. Comían bazofia e saían a dar un paseo polas rúas Michelena e Oliva para chegaren, con frecuencia, ás belísimas prazas da Ferrería e de Teucro e máis o eirado da leña. De cando en vez, un alto no Daniel ou na cafetería Caradela. Pontevedra é boa vila, dá de beber a quen pasa. A fonte na Ferrería, San Bartolomeu na praza. Algún que outro día embarcaron rumbo a Illa de Ons, ou ben no autobús en dirección a Marín ou contra o norte, cara aos ateigados Sanxenxo e Portonovo, para camiñar cumpridamente baixo o ceo diáfano e logo sentaren, cun delicioso xelado, nas escaleiras do Peirao. E conversaban. Unha daquelas tardes, María confesou que, de pequerrecha, estivera a piques de morrer engangrenada e operárana de urxencia, do que lle quedara como testemunha unha extremidade defectuosa da que sentía orgullo e, asemade, vergonza. O remate da curta estadía desde a distancia na Universidade de Compostela, filoloxía, claro, exixe o holocausto da bifurcación na procura de cadanseu vieiro vital. Tralo exercicio das profesións respectivas en lugares distantes, unha boda de sona e xa moitos anos, un chispazo. O encontro casual na florida e vizosa Alameda, preto do monumento aos heroes de Ponte Sampaio. Dúas mulleres, unha delas aínda roxa, algo canosa e gordecha, cun rillote moreno pola man. Dous calorosos bicos, unha emocionada e lixeira charla inzada de promesas de renovación da amizade, de revisitas, de antigas relembranzas. Ou as palabras. Na partida, un único estúpido recordo na mente de Eva. A deda do pé, recreada cunha dimensión xigantesca nunha mañá calquera de esplendor primaveral.